Lugo acende un día antes a chama sagrada que da comezo o Ar de Lucus e que se manterá viva ata o domingo a noite fin da festa de recreación histórica. Desfiles, loitas, espectáculos ou a chegada de tropas desde Itálica dos gladiadores As Dimicandi marcaron estes primeiros días de festa coa mirada posta no ceo. Ante o mal tempo boa cara, os lucenses estamos preparados para disfrutar un ano máis do Ar de Lucus, independentemente da climatoloxía, que eu estou convencida porque nos hemos encomendado os deuses que nos van a axudar para que disfrutemos tamén de bon tempo, pero o día de onte celebrouse con unha total normalidade, con moitísima afluencia de xente. O certo é que as previsións son optimistas e a fin de semana agardase unha gran afluencia de visitantes. E é que por diante quedan os mellores días desta cita coa historia lucense declarada de interese turístico galego e considerada unha das mellores de España. É unha grande fiesta onde se siente a romanidade, ¿no? Gracias ás murallas que va a conter a romanidade, ¿no? De los gallegos, pero é un festival tamén para divulgar. Non é solo fiesta, é a posibilidade de grupos como o nosso e outros grupos de facer unha divulgación, permitir ao público, a la gente, de comprender de verdade como foron os avós antigos romanos. Porque quen se achega a Lugo estes días ten que vir coas baterías dos móviles ben cargadas para non perder detalle. Para mí foi unha sorpresa, pero total, unha sorpresa total ver a gente vestida de romanos e romanas, os soldados desfilando. Vamos, nunca había oído hablar de esto y cuando llegué me quedé alucinado. Es sorprendente, todo muy hermoso, la verdad, no me lo esperaba. O Concello e as asociacións de recreación histórica ofrecen 400 actividades, 50 delas totalmente novas. 4 días a tope, durmindo xusto e pensando sempre non só na xente de Lugo que disfrute, sino tamén da cantidade de visitantes que cada día veñen a participar desta festa. Iso sí, din que para vivir plenamente a festa hai que ataviarse de romano ou castrexo. Isto é cuestión de gustos. Nos collamos ir de castrexos, que é máis propio daqui dos galegos, non? Entón, pois eso, decidimos coller o que nos parecía máis axeitado de acordo aos habitantes primeiros de Galicia. E hai ata quen se deixa o peto para lucir ese día o máis guapo do imperio. Eu fui documentando traxe un pouco todos as vivencias daqueles momentos, o casco é dun parecido similar, non hai maneira porque non é imposible facelo igual, é todo así, as pieles lógicamente, os puñales fíxenos na zona de Fonsagrada, que ainda hai ferreiros que ainda quedan moi antigos, e fui facendo así un poquinho a pouco, gastando cartos, pero provendo pouco. Pero se esqueceste na casa algún complemento, non te preocupes, o tradicional maquelún na Praza Mayor ofréceche complementos variados para acicalarte de época. Pues podéis encontrar cosas que os van a decorar más el traje de romana, como pueden ser las cubrebotas o cubresandalia, que también tengo de varios tamaños para poder usar con sandalita o con chanclas más finas. Y luego también tenemos accesorios como estas pulseras, que visten mucho el traje. En esta posta en escena de historia, as novas tecnoloxías tamén terán o seu oco. Unha aplicación amosa o programa da festa, as localizacións dos actos e informa a tempo real das novidades que vayan acontecendo durante a celebración. Ademais, ante a multitude de xente que se prevé concentra a cita, o Concello reforza a presenza da policía local na cidade. Habilitará unha zona de acampada detrás do pazo de feiras e congresos e duchas no Polideportivo Municipal o Palomar que estarán abertas pola mañá.